Xente, pois hoxe nesta intro non probo eu a comida. Hoxe proba quen a fixo. Mamilois, que estamos probando hoxe? Papas de billo, a moda antigua. Solo eu é que es como Tatiana non lle gusta, de maneira ninguna. Ni no ayuno, ni despois durante o día. Pero di como as comes ti. Con leite, como comían os ricos. Mira, Así está que, delicioso. veña. Bo proveito, xente. Veña, dalle, comezamos. Dentro do vídeo do cuarto aniversario levou nos tempo, mas como prometemos antes de que rematase o ano, aquí estamos. Levou nos tempo procesalo, elaboralo e achamos que demos co xeito correcto. Aí tedes esa intro especial que da ficar obrigadísima con Mamilois, agradecidos todos porque Mamilois participase, porque non gosta nada de sair na pantalla, pedir disculpas porque dixo que prescindía de estar detrás miña, non? Aportando información porque pues, non gosta, non se sinte a gusto no diante das cámaras, e xa fixo o esforzo que para min foi especial porque xa me custou comer o flan, imaginadevos esa textura que, como ben fala ele, eu nunca fun de papas, nen sequera de purés, nen de cremas. Mas, bon, aquí está a receita das papas de millo, esa receita tan tradicional, tan típica das nosas aboas, da aboa de Mamilois, da nai de Mamilois, de xente da aldea do rural que antigamente, pois para facer fronte a todas as actividades físicas de traballo no campo, que non eran poucas e que eran moi variadas, pois axaban que a mellor forma de estar ben nutridos e ben alimentados, porque a verdade é que é unha mágoa que Mamilois non volo poida contar, porque ela come este tipo de papas con leite en calquer momento do día, non só no almorzo, tamén ás veces no caso da cea, pois tamén resulta como unha comida moi fácil de dixerir, moi fácil de engulir, por iso achamos tamén que vou compartir non só pola transmisión dese coñecemento tan enxebe, tan tradicional, tan propio do rural, que ao mellor só vai quedar nesa xente de idosa, de maior idade, de outras xeracións, que da que apenas hai, por desgraza, polo que tiven pesquisando referencias no internet, xa non falo en galego, senón que apenas hai referencias do que son as papas de millo, de como se elaboran as papas de millo, o que máis me doeu, dentro do punto de vista histórico, non se coñece como na Galiza se introduciu, non? Este prato, este tipo de almorzo tan nutritivo, tan saciante, que é o que vos dicía, que acho que era a razón pola cal pues, se empregaba para eses días duros, non? De traballo no campo, e no caso dos días da festa, pues, se lle engadía ese extra co leite, que non só aportaba pues, outro tipo de proteínas e de nutrientes, senón que tamén pues, lle daba outro tipo de sabor e facilitaba pues, que a textura, non? Pues, se vira un pouco modificada, non? Fora un poquinho máis atraente e que nos achamos que é importante que se coñeza para introducila, porque non nesas dietas das crianzas, para especialmente cando están comezando pues, a introducirselles alimentos novos na súa alimentación. E quixémola traer máis que nada por esas dúas razóns, non? Por manter esa receita tradicional, polo menos ter esta aquí esta referencia, unha mágoa que Mamilois pois non vos poida contar a experiencia dela en como foi que coñeceu ela e como comezou a facer este tipo de papas de millo, e tamén para ter pois, unha opción máis de almorzo que achamos que é pois, saudável e que é asequible. Só que nós, como pudestes ollar, estaredes ollando, non? No que é o procedemento, a diferenza de antigamente que se collía directamente a fariña do muíño, nós neste caso temos que empregar a fariña precociñada que vén
da parte de América que está tratada con un proceso de cocimiento en cal que é a nixtamalización. Se ven precociñada esa fariña, entón, pues, ao mellor as papas que estades vendo pues, non teñen a mesma textura nem a mesma apariencia que as papas que se farían antigamente con a fariña que se collía directamente do muiño recén moída e puñese coa auga a ferver. E o que vedes no procedimento, que vedes como vai engrosándose, como vai collendo unha certa textura de papa, non deixa de ser, no punto de vista científico, que non era o que tanto nos buscábamos a topar o senso, non o sentido para facer este vídeo, é un pouco repetición de outros vídeos, deixaremos por aí lembranciña, do que é o proceso de xerificación. O que está ocorrendo é que estamos xuntando o amido con auga quente, rehidratando ese amido, facendo que xerifique, que por tanto xere pois, esa textura de xel, non? De papa, pois tamén semellante a ese creme pasteleiro que tamén deixamos cando falamos do baño María, deixo pois, lembranciña por aí. Só que servíame como excusa tamén para falarvos de que este tipo de elaboración, as papas de millo, ainda que como galegos nos trae as lembranzas das épocas máis antigas, da tradición, da parte máis enxebre da nosa cultura, non deixan de ter no procedimento unha parte moi semellante a outras receitas, como pode ser, por exemplo, a elaboración da polenta, se empregamos o caso da fariña de millo, que ao mellor, pois, mamilois, no outro momento, cando poida, estará disposta a tamén ensinarvos como a prepara, e no caso da fariña de trigo, pois, a elaboración están ben coñecidas por todos, como son o caso da bechamel para facer as croquetas, ou no caso, incluso, da masa roux, que é a masa co que se fan os churros, entre outras elaboracións. Que o que temos que evitar en todo momento é, con un movimento continuo de remexido coa culler, a formación de engrudados ou de grumos, porque o que está acontecendo nesa xerificación é que a xerificación dos graos de amido vai ocorrendo, igual que na esferificación, sempre de fora cara adentro. Entón, o que vai facendo é que os graos de amido, ao estar máis xerificados fora, vai engrudándose ou agrupándose uns cos outros. Se remexemos continuamente, rompemos os enlaces de unión entre eles e evitamos a formación deses grumos. Doutro xeito, como acontece no caso da bechamel ou semellantes, o que temos que facer para evitalo é engadirlle un pouco de manteiga ou dunha graxa, se xa en aceite ou semellante, que o que fai é tamén introducirse neses enlaces de unión dos graos de amido que están xerificándose na parte máis exterior para romper esa unión e evitar a formación dos grumos. E finalmente decirvos que, como podedes estar ollando aí, que mamilois quixo deixalo ben claro, o ponto, é dicir, o momento no que tedes que retirar esas papas de millo da vosa pota ou da vosa panela, é cando comeza a despegarse un pouco, comeza a facer un chup-chup, vedes que aí que aparecen os ollos, comeza a despegarse do fondo, porque se a deixades máis tempo, vai alterándose o procesamento térmico desa fariña e queimándose os componentes desa fariña, neste caso do amido de millo, e facendo que aparezan as piridestrinas e que pase a ser unha cousa, unha papa cunha cor non tan branquiña ou traslúcida, senón unha papa cunha cor máis douradiña, máis ben torradiña, que non é xa moi agradable, que tampouco ten un sabor tamén pola presenza das piridestrinas, moi gustoso, non? O paladar, que acho que por iso, porque tende a ser como un pouco sosiño, aínda que mamilois engadre un pouco de sal, que non sei se pode ollar ben na receita, as papas de millo en si, na realidade, se non engaden aí o leite ou un pouquinho de azucre, un pouco sosas son, non? Non teñen moito sabor, mas xa sabedes que nutricionalmente son un bo aporte calórico e son saudables e son unha boa opción
como almorzo, porque se fixeron os nosos antergos e chegaron ata donde chegaron, algo bo estarían facendo. Así que ata aquí o vídeo por hoxe, xa vistes que pois, pouco podíamos falar máis dende o punto de vista científico, simplemente deixar esta referencia para as novas xeracións, que é o que pretendemos neste caso, para que non se perda esta receita tan tradicional, tan enxebre, que se xa aproveitada pola xente, especialmente para darlle as novas crianzas, como non só como un signo de identidade da nosa cultura gastronómica ou culinaria, senón tamén pois, pola historia que ten de transmisión de xeración en xeración, pois, como é no meu caso, como foi no caso meu milo respecto a súa nai ou súa avoa, porque pareceme que é un xeito de facerlle unha homenaxe moi, moi, moi fermosa a todas as xentes que nos precederon, que viviron pois, nunhas situacións que pois, non sabemos o que nos deparará o futuro, pero que nada teñen que ver coas que temos a día de hoxe, non? É que pois, sempre vou lembrar e dar o seu recoñecemento. Así que ata aquí o vídeo por hoxe. Ficar moito obrigada especialmente por Mami Lois, polo esforzo que fixo, non só por se por diante das cámaras, senón por, como sempre, participar na elaboración dos nosos recursos, con todos vós, por chegar ata aquí, por darlle unha tapiolla se vos gustou o vídeo, por compartilo para que esta receita siga transmitíndose de xente a xente, de xeración en xeración, e darlle o sinaleiro para que vos avise cando no YouTube eu publico un novo vídeo que teño que avisarvos, pois como xa sabedes tamén o cuarto aniversario foi un vídeo tamén un pouco spoiler, non, da situación, non van a ser moitos máis vídeos, teño aí tamén outro no pensamento que agardo deixar como o penúltimo vídeo polo de agora, non dicir o último tampouco que non gosto, e por suposto derradeiro menos aínda da nosa canle, polo momento, ata que a situación non mellore, as circunstancias non cambien, así que fico obrigada de corazón, abrazada máxima, apertas, beixos, bicos, mil para todos, felices festas, teñades un bon Natal, bon Nadal para todos, vémonos no seguinte vídeo, a ver do que se falará, do que se contará, cando voltemos, xa sabedes sempre aquí a miña, a vosa, a nosa canle na que todos pues, traballamos no laboratorio máis amán que temos, que é a nosa cociña. Vémonos no seguinte vídeo ou cando sexa posible. Deica logo a todos.